O regreso da subida achantada ao Campeonato de España de montaña deixou moito ruído e tamén moitas noces esta fin de semana. Foron 2 días de motor e velocidade nas Ribeiras, na 45 edición desta proba, organizada pola Escudería Chantada. Milleiros de persoas achegáronse para competir e gozar nesta proba na que colaborou o Concello e a Deputación e moitas industrias locais. Un desfile de vehículos da máis diversa índole e unhas curvas que quedan trazadas na memoria de moitos de a seguinte cita. O piloto vasco Joseba Iraola fíxose co campeonato e detrás o rival directo nesta edición do Sportec, Javi Villa. O líder tamén tivo outro serio competidor, o terceiro outro vasco, Pancho Egozcue. Este foi o podio final da categoría 1, pero tamén foron rifadas as demais. No trofeo Escudería Chantada a vitoria foi para o cántabro Mario Asenjo, de segundo vasco galego Rubén Nogueiras e de terceiro o chantadino José Antonio de Arriba a bordo dun speedcar. Estamos aí no medio dos tempos de algún do nacional con máquinas máis potentes e divertirse, que é o importante. Participaras algunha vez sendo campeonato de España? Sí, no 2009. Con outro tipo de vehículo, con un coche, pero bueno, isto é máis divertido, os CMs son máis divertidos. Contanos un poquinho por que cambiaches de coche a CM. Eu creo que porque é máis divertido, é máis rápido, é outro tipo de condución distinto, non ten nada que ver cos coches. Unha quincena de coches da súa escudería, o Convento de Chantada, deronse cita na casa, unha carreira de montaña na que os locais destacan as emocións e a oportunidade de participar no que é o seu deporte. Deusenos por correr na montaña, nas subidas, porque como temos esta subida aquí emblemática de Chantada, pois deusenos máis polas subidas que polos rallies, pero bueno, máis ou menos. Levades aí toda a vida mamando? Sí, eu creo que sí, xa desde pequeno xa. É unha afición cara, ou non? Sí, cara, bastante cara. E despois non hai moitos apoios económicos, somos un grupo de amigos que nos vamos axudando uns con unha cousa, outros con outra, entonces vámoslo levando, abaratando un pouco, pero é moi caro, moi caro, moi caro. Ademais dos que corredes dos pilotos, tedes ao redor moitísima xente aficionada aos coches, ao motor. Todos estos que son os que non nos botan a mão, que tamén gracias a eles podemos estar aquí, é moito que agradecer, que realmente son quen fan un traballo duro, o que non se ve. Algún susto nas mangas finais do domingo e un sinistro que afortunadamente só causou danos materiais e un ferido leve. Son o único sen sabor dunha cita que resultou ser un éxito e un momento moi especial pros pilotos da comarca. É a primeira vez que participas na subida, non? Sí, é a primeira vez. Eres do Sabiñao, non? Sí, son do Sabiñao, sí. Bueno, por que te decidiches a correr? Pois, eu que sei, era unha ilusión desde pequeniño e estou na cumplindo. Como che foi hoxe? Moi ben, moi ben. Sí? Boas sensacións. Sí, moi ben. Con que coche corres ti? Cun Seat León. Un coche normal, un automóvil. Normal e corriente como a outro calquera. Bueno, esa é un pouco a esencia desta subida, que participan vehículos de todo tipo, non? Sí, cada un participa co que pode e co que quere. Bueno, ilusión, supoño, non? Sí. Nerviosismo. Sí, moita ilusión, moito nerviosismo, sí, de todo un pouco. Bueno, non sei se me queres destacar algunha cousa de como viviches ti a carreira de hoxe. Pois sinceramente non cho podo explicar porque non ten palabras, sintes emoción, sintes nerviosismo, sintes un pouco de todo, hai no que vivir para sabelo. Facer unha subida chantada sempre me lo vou a idea e aquí estou. Línea de salida con el dorsal número 18, José Alberto López Gómez. Vamos uns 10 anos máis ou menos, pero tanto como veteranos, hai nos moito máis veteranos que nós. Como foi este ano? Ben, en principio, pasar o día que é do que se trataba. Non é a primeira vez que participas sendo campeonato de España? Non, xa é a segunda ou a terceira. Notase moita diferencia en algo que sexa campeonato de España ou non? Non, a nivel de coches, ambiente, ben se ve que hai moito máis movimento de xente, de todo, de coches, é diferente. É bo para o pueblo.
que sí, e sobre todo para o tanto aficionado que hai ao motor aquí. Sí, hai moitos pilotos locales, somos moitos entonces, é bon para todos. Con que vehículo corres ti? Con 206. Este ano xa fixen 4 ou 5 carreiras máis, pero bueno, esta é diferente porque é da casa e sempre che gusta estar. E a nivel técnico, bueno, comparado con outras subidas, que ten a de Chantada de diferente ese trazado? Nada, é moi rápida e a nos gustanos porque é da casa, está claro. A Federación Española calcula que foron máis de 10.000 as persoas que se animaron a seguir a subida as súas 2 xornadas nun contorno de especial beleza e necesidade de protección, que é o da Ribeira Sacra, en concreto as Ribeiras do Miño. Moitos deles, tal e como os competidores, chegaron dende lonxe. Neste caso, os de Totana convidaron a coñecer a proba que en setembro celebrarán en terras murcianas, en a que se decidirá o campeón. El paisaje es espectacular, venimos de Murcia, de verlo todo seco y aquí, pues vamos, espectacular. Y el trazado, ya como te he comentado antes, muy bien, me gusta mucho. La velocidad es muy alta, de 201 cogía yo, la última curva, se nos ponía... ¿Llevas muchos años? Llevo corriendo en el Campeonato de España, este es el primer año que he hecho, pero sí, llevo 5 años corriendo. Bueno, ¿y en qué momento se decide uno a venirse desde Murcia hasta aquí con el coche? Pues, hombre, yo este año me he decidido hacer todo el Campeonato de España en mi clase y nada, hay que seguirlo. Os invitamos a correr de aquí un mes a la subida a la Santa, el último 29 de septiembre. Último fin de semana de septiembre. Con el dorsal número 4, César Rodríguez Alonso. Sube con escudería Ourense. O gran nivel de pilotos que hai e coches, unha gran subida este ano, sí.